La que van ver podría protagonizar unha campaña de moda, por suposto, da firma que se lle puxese por diante a que ela quixera. Pero Lorena ten outro traballo que lle ocupa o día. É gandeira e vive para sacar o mellor das súas vacas. O venres pasado, moitas lembrarán que Lorena chamounos a atención en directo en plena mostra da exposición de Moimenta. E por iso hoxe querémola coñecer un pouquiño mellor. David, queremos coñecer esa historia. En directo estamos con ela. O que temos claro, Emilio, é que Lorena, que está aquí ao noso carón, que ten 23 anos, é a number one, a número 1 das preparadoras de xatas. Lorena, que é iso de ser preparadora? Moi boas. Hola, bons días. Pois consta en preparar o animal, primeiro, bueno, ten que ser lavado, nada, pelalos, despois a hora de salir á pista tes que, bueno, lacas, pintas e abrillantas. Moda Claro, tamén. todo isto imagino que leva bastante tempo. Sí, a hora de preparar o animal para o concurso tes que empezar xa desde pequeniño co tema da alimentación, que, bueno, potenciase a fibra e proteína, para a hora de que teñan mellor costillar e maior profundidade, bueno, tamén na costilla. Claro, pero é sobre todo moi interesante que estas xatas son diferentes, sobre todo na súa morfoloxía. Sí, Iso é algo que se nace con iso. sí, así. Tamén as vacas. Sí, sí, sí. Más Inténtase conseguir un top, un animal top en morfología. Bueno, xa iso, hai toros máis destinados a tipo. Eso, inténtase unha finura no animal, unhas boas patas, un futuro bon ubre, agora nas xatas non, pero cando sexan vacas Cando un lle bon ubre. toque, sí. Claro, e todo isto que me estás a contar, eu vexo que ti cando mo contas, xa gustache moito. Isto é a tua paixón, non? A gandaría. Sí, podes dicir que sí, un hobby, sí. Un hobby que, de feito, deuche ese primeiro premio, a mellor preparadora de Galicia. Sí, irse metendo Que pouco se di, a pouco. digo eu, que se di pronto, porque tes 23 anos, pero que comezaches a preparar, fai nada. Sí, en julio do ano pasado, sí, non fai un ano, sí. E iso é normal, que unha preparadora tan noviña xa vaya tan ben. Bueno, a ver, é cuestión de fijarse, poñer empeño, practicar, eso, fijarse moito nos detalles. Ao día de hoxe temos suerte que podemos fijarnos en preparadores expertos, coller detalles, tamén nos aportannos as explicacións, axúdanos tamén, a verdad. Es intentar presentalos o mellor posible. E aprender, E claro. falando de por empeño, ti a que lle queres por todavía máis empeño, digo eu, a isto ou estás pensando xa noutras cousas para o futuro? Bueno, pois a isto gustaríame seguir mellorando e despois no futuro pois meterme nunha ingeniería agraria, pois tamén me gustaría, sí. Hai plans. Tamén é moi interesante que, claro, estas vacas, estas xatas, falamos de morfoloxía, isto é un pouco como os culturistas, non? As Estaba persoas. pensando, Tamén sí. un pouco un tratamento parecido. Un pouco. Sí, trabállase desde o primeiro momento, eso, no tema da alimentación e despois tamén manejo desde pequeniñas para que estén o mellor posible a hora de estar na pista. E falamos de que ti és a número 1 en Galicia, pero que xa estiveches tamén en concursos europeos, non? En Italia. Tamén coñeces mundo con isto. Sí, o ano pasado fun con representante de España con CONAFE, fomos a Italia, bueno, eu e 3 compañeiros. Que tal a experiencia? Ben, moi ben, recomendable. Pois moitísimas grazas, Lorena, por estar connosco. 23 aniños, dende fai ben pouquiño xa preparando vacas, tomando boa nota, e xa saben, pornos a traballar. Bueno, a paixón de Lorena, esta moza é o gando.